E nada, vamos conversar un pouquiño. Eu non sei se é a túa primeira vez en Twitch. É que non sei nin o que é Twitch. Pois é unha plataforma de similar, que emite en directo, unha plataforma similar ao que se facía antes en YouTube, que emite en directo e a xente basicamente, emite videoxogos, conversas, un pouco de todo, non? E dende hai pouco máis de un ano comeceu a emitir a comunidade de Twitch en galego, que se triplicaron, son contas, xente que emite contidos de todo tipo, pero que fai en lingua galega, e pasamos, non sei se eran de 15 contas a máis de 90 xa en menos de un ano, e aí estamos nós tamén un pouco tirando. Entón, nos levamos, xa te digo, levamos 5 ou 6 meses aquí no Twitch, tampouco, tamén somos novos. Eu fui-me quitando, sabes, de todo este rollo, porque me agobiaba. Entón, secuestraronme a conta de Instagram en turco, pediume pasta, dixenlle que fora rañala, falei cunha abogada e tal, miramos de poñerlle unha denuncia e dixo, pero é un lío, porque vas ter que poñerlle en Turquía. E dixen, pois nada, regalo xa pa ti, mete no cu, se queres, ou onde che caiba. El non sabe o favor que me fixo, porque quitoume un problema, vaya, porque ao final tes que atender, vos tedes un lote de xente, eu tiña tamén unha pouca, e tes que atender moito, e moita mensaxe, e moita cousa. Entón chega un punto de eu atendía, eu non teño manager deste, community, hostias destes que hai. Entonces, como non teño community hostias, pois papaba o eu, e lía todo, e ás veces contestaba, e metíame en berenxenais, e tal, e mira, paso, que non me rompan a cabeza. Eu xa emito desde os escenarios, que é o sitio onde me interesa emitir, e máis, permíteme meter a cuña, teño un podcast con meu fillo Lois, que se chama Vilar Auxo, e que levamos 5 emitidos, e caerá en breve, en canto el remate cousas que ten que facer. Estánme dicindo aquí que se che escoita un pouco baixo. Si podes subir... Si podes subir o micro. Espera un momento. Eu non sei como se fai iso. A cam mic. Aquí pon cam mic. Igual é isto. Cámara, audio, iPad, micrófono. Entón, a ver se aquí podo subirlo un pouco. iPad, micrófono. É que eu nesto son un desastre, neno. Non teño moita solución, sabes? A ver, agora din aquí algún... Eu escoito ben, din... A ver se me comenta o resto da xente no chat, non sei como escoitades o resto. Porque eu escoitoche ben, Xa, pois, mira, aquí podo, espera un segundiño. Están aquí o meu técnico. Está o meu home aquí, axudándome. A ver se así escoitas mellor. Eu escoitoche ben, si. Bueno, si, a xente di... A xente di aquí que che escoita tamén podo berrar, pero estou nun hotel, vanme matar os da habitación veciña, entón prefiro falar baixo, sabes? Sí. Vale, aquí a xente agora di que se escoita ben. Se volvedes a escoitar mal, dicide. Enténdese todo. Vale, pois nada. Eu a primeira pregunta que te quería facer é, como comezou o teu interese polo mundo, do audiovisual, do humor e todo o que te dedicas, vaya? Foi eu creo que foi nunha festa de Nadal da miña parroquia. Eu tería por aí 4 ou 5 anos. Botei un chiste ali e gustou. Quedeime con esa sensación de... Eu botei un conto e a xente riu. Eu creo que aí empezou o meu interese polo audiovisual. Xa profesionalmente, se queres, foi na radio, máis adiante, en Santiago, en Radio Galicia, na SER, con Luis Rivera de Aguilar, con Javier Sobrino, que me deron a miña primeira oportunidade, que foi facer un programa e máis tarde facer 40 principales. De aí pasar a Ondas Galicia, de Ondas Galicia Autonómica e así. Pero si teño moi clara a sensación, sendo moi rapaz, moi neno, de botar un contiño nun festival desde Nadal, que se sorteaba unha cesta, que sempre lle tocaba ao meu pai, porque a miña irmán Esther sempre tivo moita sorte. Miña irmán Esther
porque non quere, pero unha vez foi a un Vigo e gañou 2 veces. E xa querían votar, porque chegaba de novata e arrasaba. Entón sempre tivo moita sorte este. E un pouco foi por aí o conto. Levábanme a cantar, eu era un rapaciño así, supoño que espabilado, a narices con 4 irmáns máis vellos, 3 deles nenas, ou espabilabas ou eras gilipollas, vamos. Claro. E bueno, corríxeme se me equivoco, pero eu creo que un dos teus primeiros programas foi o de Sitio Distinto, que, bueno, polo menos sempre se fala de que foi toda unha revolución na época. Como foi a experiencia neste programa e que che pareceu agora despois de tantos anos? Pois mira, non sei se foi os primeiros, porque primeiro fixen algún outro saber xogar e tal, pero Sitio Distinto sí que foi a primeira vez e prácticamente a única que fun onde a Reixa, levábamos ben, e dixenlle, Antón, eu quero traballar neso, aínda que sexa frejando o platón, pero quero traballar nese proxecto, porque tiña unha pintaza, así a escena de Díaz Pardo, con Manolo Rivas, con un mogollonazo de xente, guionistas brutais, música de batea, bueno, un nivelón, xente comendo churrasco. E Antón díxome, idea un xogo. Entón eu inspireime naquele xogo dos camelos que había nas tómbolas. Había un xogo que tirabas bolas e os camelos avanzaban, non sabes? E había un tipo que era moi animado, comentaba a xogada, el número 6, va adelante, tal. Gustábame moito ese xogo. Entón fixeno, pero con vacas, movíanse vacas. E a xente tiraba a pella, o pello, non sei como se chama, eso de xogar a chave, non? A pella, non sei como é o nome. Hasta fora Roberto Vilar, concursar, acórdame ben. O problema é que o aparello foi feito por un ferreiro amigo de meu pai, en Vila García, sen mala intención, pero non quedou ben calibrado, entón sempre gañaba a vaca 2. Era a que máis avanzaba. E por máis que intentamos nivelalo, porque claro, era moi desigual, era o que lle tocaba a 2, ganaba a vaca. Literalmente gañaba unha vaca, levaban unha vaca para casa. Bueno, logo entereime que o tipo das vacas ofrecíalle uns cartos para que non tiveran que levar a vaca a casa, pasía a trampa, non o tipo. Pero intentamos nivelalo, pero non o conseguimos. E aí eu facía aquel hip hop en medio en directo de disen ruso, disen vasco, a tutti churrasco, coas incansables de Canjas, aquelas muller que tiveron non sei cantos pleitos por perseguir ao que les chamaban Bochechón, que morreu hai pouco, creo, o exalcalde de Canjas, non? E nada, era moi curioso, queríanme colocar as fillas, queríanme casar coas fillas seguido. E eu, claro, non estaba moito polo labor. Aquela experiencia foi increíble. Fixéronse nada máis que 13 programas. Lembro que o último programa, ao terminar, fomoslo celebrar, empezou esa noite a guerra a invasión de Kuwait polos americanos, e nos en directo, vendo aquela invasión de un país por parte de outro. E claro, o noso eslogan era estamos en guerra, pero hai que reflexionar. Era o eslogan que tiña aquel programa. Estábamos en guerra e había que reflexionar. Aqueles 13 programas fixeron, creo, historia da televisión en Galicia e tiven a honra de ter esa pequena participación, pero foi unha cousa única e irrepetible, quero decir, con, bueno, cousas de Antón, que ten esa cabeza privilexiada e que montou aquel tinglado insólito do que me sinto moi orgulloso de ter participado. Jardo como ouro en pano algúns deses programas e rescateinos de algún xeito visualmente para un espectáculo que fixen que se chamou DJ no ano 2000 en plena movida do Prestige, fai 20 anos logo. E resgatei aquelas imaxes de Sitio Distinto para que os videocreadores foran ilustrando o espectáculo con imaxes de Sitio Distinto, porque eran moi poderosas. Lembro un personaxe, perdoa que me extenda, que se chamaba Abdul Solveira. Abdul Solveira. Era un negro que traballaba nunha gasolinera que falaba un galego bastante bo, e daquela non había prácticamente
xente de color aquí en Galicia, ou afroamericanos, ou como se lle queira chamar, afroeuropeos, non sei, un negro, va, non? E Abdul Solbeira iba vestido de jalejo, coa pucha esta de borlas, non? E sempre empezaba dicindo, Abdul Solbeira di que comer chourizo non é malo para... E eso escribía yo, o cuñado de Reixa, Cid Cabido, que é un escritor impresionante, non? E o de Abdul Solbeira, lembro ben, escribía o Cid Cabido. Que boa, no? Eu, aparte, quería preguntarche por isto porque bueno, ti dixeches, non? Que foi un programa único da época e tal, e precisamente si pensas que se podería repetir algo así hoxe, a día de hoxe. Imposible. Si queres esténdome, pero é que simplemente é imposible. Dalle. Imposible, quero decir, co control político da televisión agora e desde hai moitísimos anos. Non hai nin xabarí, Cona, ou se o hai é descafeinado, vai haber sitios distintos, sí, home, para entrevistar a vascos e a unha prostituta portuguesa e para sacarlle a carapucha a tres dos que secuestraran un destes barcos que une Vigo e Cangas e sacarlle a carapucha para reunir ao pai e ao fillo daquela foto inesquecible de pel de Jaliña, aquel pai e aquel fillo no porto de Vigo, aquel pai e fillo que choraban porque o pai marchaba para a emigración, aquela mítica foto de Ferrol, me parece, o fotógrafo era Ferrol, non? Non sei se Joan Ferrol, disimulade, que xa teña neurona un pouco mal, pero eso reproduciuse nun plató, foi un valor testemunhal, estético, eso é simplemente imposible, o sea, no, co que hai na Jaleja imposible, sabes, no, que va. Xa. E ademais, incluso, claro, que eu vexo, non? Que é como que vamos para atrás nese respecto, e ademais que incluso é un... Non sei, quero dizer, eu tive un director na radio hai moitos anos que se poñíamos a Bruce Springsteen e dicía, pero ese quen é? Xa. Non quero que sexan tan brutos, non? Pero era así de patético, sabes, o asunto. Sí. E incluso certas cousas que se falaban daquelas e tal, a día de hoxe é probable que incluso a parte da audiencia lle sorprendera ou lle molestara o que se falaba dali, non? É que internet cambiou no todo. Mira, vouche poñer un exemplo de algo que hoxe en día sería un escándalo e que nos pasou estreando un espectáculo en Pontevedra, un espectáculo que se chamou Humor Negro, que tiven a honra de facer con Abada Produccións, con Manolo Maseda e con Manecas Costa, non? Increíble músico portugués, non? Que máis tarde fixo un disco con Narf e que un fenómeno Manecas. Aparte de que naquela época, viaxando con Manecas, nunca tanto me parou a Guardia Civil, porque levaba un negro no coche, que xa nos cabreaba, non? De que se fose eu solo non me pararían, pero como habían un negriño ao meu lado, parábannos, non? Aquel espectáculo estreámoslo en Pontevedra, no Pazo da Cultura, e como a estrea era pola noite, pola mañán ocorreuse nos facer un ensaio xeral para institutos. Chegaron 700 rapaces, non? 350 de abaixo máis aplicados, os 350 de arriba menos aplicados, como pasou toda a vida, non? Total, que aquel espectáculo tiña un traballo audiovisual moi interesante e en concreto había unha escena que titulábamos Rodo Porno, na que, irónicamente, denunciaba a sobreexplotación de un negriño que chegou aquí e tiñanos sobreexplotado facendo porno, non? Manecas acompañábame con música, bueno, era moi bonito. Eso ilustrábase, porque levábamos imaxes, ilustrábase con unha escena porno, directamente unha escena porno de Canal Plus, pero codificada, con aquelas barras que tiña o Canal Plus, que tiña medio país facía así para mirar, non? Vale, estaba codificado, non estaba previsto que aquilo se vise, pero, claro, non calculamos a distancia e desde onde estaban os técnicos, metade máis ou menos do espazo, ali estaba perfectamente codificado. Pero da metade para arriba, onde estaban os gamberros e as gamberras, ali miraron 10 minutos de porno duro. Moi ao noso pesar. Bueno, bramaban.
Nos non entendíamos o que pasaba desde o escenario. Escoitábamos que bramaban os rapaces, non? Bueno, pois rapazas de 16, 17, 18 viron unha secuencia de 10 minutos de porno duro. Nada que non poidan facer agora poñendo en internet e xa está, non? Gratis. Pero daquela non se podía. Bueno, non houve ninguna soa protesta, nin a primeira protesta dos pais. Hoxe en día sería un escándalo. Vamos, iríamos bueno, expulsaríanos da profesión. Le ponen porno a 700 alumnos en un espectáculo, el cómico gallego, non sei que, o sea, bueno, a que se podía liar, non? Daquela, como non había estas cousas, non había que puxera na rede nada e compartise nada, pois, bueno, todo pasaba máis desapercibido, non? Incluso as meteduras de pata tamén pasaban máis desapercibidas. Sí, non era tan instantáneo todo, claro. Claro. Nin crucificaban a alguén por dicir calquera cousa en Twitter ou, sabes, eu li un libro moi interesante, Arden las redes, bueno, agora non me acordo o nome do autor, no que falaba destes casos de lapidación en Twitter, sabes, non sei, a veces con razón, a veces con menos razón, pero en todo caso, por que de repente alguén é lapidado ou lapidada en Twitter. Somos moi de lapidar. Aquela escena dos Monty Python onde a xente compraba pedras para arrearlle ao tipo e vendían esta gravilla tamén, a bo precio. Aquelo é o que sucede agora mesmo, pero nestes chismes, non? Sí, completamente de acordo. Sí. E bueno, eso, xa falábamos do teu traballo antes na Radio Galega, na TVG, pero quizáis, e corríxeme se me equivoco, o teu boom no que comezaches a ser coñecido en toda Galicia, non foi quizáis na serie Mareas Vivas, onde ademais de ser guionista interpretabas a mítica personaxe de Ladislao Couto. Sí, que ademais foi curioso, porque Reixa me deu a escoller, neste caso. Eu presenteime para o Prota. E para o Prota non me colleu. E como teño moita confianza, dixenlle, é porque non me colliches? E dixo, porque o fixo mellor tosar. Bueno, vale. Era un bo argumento. Entón dixeme, pero bueno, teño aquí a dous que che poden encaixar. Este chamase Petróleo e este chamase Ladislao. Petróleo é o número 5 en importancia e Ladislao é o 7. E eu, como sempre, quedeime co 7. Por que? Por intuición. Non o sei. Pareceume que estaba máis cerca de min aquel coitado, aquel pobre home que acabou a carreira a trompicóns, que era o fillo do cacique, un caciquiño maravilloso que facía o meu adorado Tuto Vázquez. A min tinxíame o pelo de negro e a él poñíanlle cañas para separarnos en anos, porque a min Tuto levábame 10 ou así. Por pura intuición, e a partir de aí, por pura intuición tamén, parecía o lóxico que o abogado se arrimase ao furtivo. E de aí nasceu, digamos, ese dúo con Delira que funcionou tan ben. Éramos, eu teño isto dito moitas veces, pero así, éramos os clásicos Augusto e o clown, un dúo clásico. Ladislao era Augusto, decir, o payaso que leva o capirote, non? O que se cree moi listo, pero é parvo. E Miguel era o clown, o que vai de parvo, pero é listo, non? Era unha composición clásica, funcionaba como un reloxo. E aínda hoxe en día, sígome preguntando como a televisión de Galicia deixou escapar a oportunidade de poñernos a traballar xuntos en outra ocasión. Solo porque este país é como é e porque Miguel sempre foi un tipo pelexón e eu borde, pois non se deu esa oportunidade, pero ningunha televisión do mundo deixaría escapar un dúo cómico con esa compenetración. O sea, solo Jaleja. ¿Por qué? Bueno, porque non le caíamos bien, éramos unos rojos. E é a pura verdad, quero decir, non hai outra razón. Sí. E bueno, e sobre Mareas Vivas, ti, claro, ahora xa pasaron moitísimos anos, non? Hai perspectiva suficiente para poder valoralo. Eso, como valoras ti? Porque, bueno, foi unha serie que conseguiu enamorar a toda Galicia, non? E eso por unha parte un pouco como valoras coa perspectiva do tempo e pola outra que queda de ti en Mareas Vivas, porque supoño que quedará, non?
A ver, non sei, estos segundos sí que non sei como contestar. O que queda de min en Mareas Vivas? Pues, eu creo que un traballo actoral aceptable, non? Ou polo menos Bueno, ao non. revés, perdón, de Mareas Vivas en ti. Que queda de Mareas Vivas en min o amor por Laxe, para empezar, da Costa da Morte, da súa xente, o orgullo galego de utilizar por primeira vez a geada na televisión, que por primeira vez a xente escoitase falar unha lingua real, que non fose estas cousas ás veces de recollo, mancaches menos no cella, non? Bueno, con todos os respeitos o digo, aquelo era un jalego real, era un jalego crible, era un jalego que petaba, e dijo con orgullo, porque ademais costounos moitos disgustos, moitísimos. Ainda hoxe, nas zonas onde a geada non existe, ainda pasame outro día en Verín, fun a Verín, ver uns amigos ali e tal. E un dime, pero por que falas coa Jota se a Jota en galego non existe? E eu dixen, porque a ti porque dis 3 veces, quita o RS do medio. Non se di 3 veces, dice 3 veces, fala ben. Sí. E por aí xo entendía. Eu dixen, é unha variante, neno, é a variante máis extendida, é a variante que se fala na costa, e a que non lle guste que lle bote sucre. Pero sí fomos acusados de burlarnos do idioma. Flipa, neno. Xente que nin lera o máis elemental sobre o noso idioma, non? Pero acusamos seriamente, sin seriamente. Te vas a burlarte do idioma, en serio, dices? Joder. En serio, que crees? Eu xa utilizar a geada na radio, un personaxe que se chamaba directamente Paco, señor Paco, que era o camareiro do programa do Fiadeiro con Amelia García e Mari Pereira, queridas amigas. E durante anos fixen o señor Paco, era un personaxe bastante popular. O meu primeiro espectáculo de teatro chamouse directamente Paco. E era unha traslación dese personaxe ao teatro, cos meus queridos coros e danzas tocando comigo, non? Bueno, a estas alturas do partido, ainda hai quen pensa que usar a geada é burlarse do galego. Pola mesma razón que hai quen pensa que falar na televisión española con acento canario non queda bien. Non queda bien. Queda raro. Sabes? Bueno, así de ridículas son as cousas a veces. É que precisamente o que che quería preguntar, ti xa respostaches en parte, non? Pero o que che quería preguntar, que claro, ti eso, é unha persoa que usa geada, que usa o seseo, é que precisamente esta serie contribuiu moitísimo a normalizalo en moitísima parte da sociedade, non? Sí. E claro, eu quería preguntarche algo contestache xa, pero bueno, se sufriches ao longo da túa carreira naquel momento e despois comentarios expectivos tanto a nivel profesional como persoal por usar a geada. Sí, claro, muitísimas veces. Pero a estas alturas xa creo que non pasa, sabes? Quero dicir, sí, pero bueno, mira, como non había Twitter, sabes? E como eu non teño Twitter, e realmente me la rasca absolutamente Twitter, por min como se o meten no mesmo sitio que o meu Instagram do turco. Por el orto, que dicen os argentinos. Métete el Twitter por el orto. E tus comentarios, non? Ainda non hai moito, me aparecera no Facebook, que tamén me estiven quitando e prácticamente nin entro, un comentario dun cretino que por algo referente a min decía, pero trabaja alguna vez e tal. Mira, nin contestei, porque para decirle, mira, levo 34 anos cotizados, mamón de los cojones. Levanteime na miña vida tantas veces a 5 da mañán para ir traballar, tantas, que ti na puta vida o farás. Traballei de 2 da madrugada a 9 da mañán na radio durante anos. Entraba ás 2 da mañán e saía ás 9. Ese bonito horario de trabajo me tocó durante mucho tiempo. Mira, chaval, o sea, vai rañala, non ti porque xa senón o deste comentario. Hai cousas que xa é que pa que o que quero a estas alturas da miña vida que me deixen en paz. E eso, métetelo en el orto, querido, el comentario. Sí.
E aparte, ao final, as redes sociais hai que darlle importancia que teñen, porque por unha parte hai bueno, ten cousas positivas, pero tamén é o refuxio dos cobardes, non? Buah. E a nos pasou, sobre todo ao principio, que a xente non se dicía, pero que non sei por que usades o galego, porque non vos vai entender moita xente, e vades a dirixirvos a 4 gatos, e non vades a chegar a ninguén, en plan, ao final, ao principio molestaba, claro, agora xa, a maioría xa saben que non vamos a cambiar. A mí Entón, justamente o que dicían os diplomáticos de Monte Alto na súa época dourada, cando viñan a Madrid e decían, pero por que cantáis en gallego? E eles decían por comercialidade. Se quedaban completamente desconcertados, non? Claro. Sí, sí. A ver, mira, disimula, pero que isto é así, que se nos cando fixemos agora non hai moito, somos criminais online, houve xente conectada desde Tokio, desde a capital de Kenia, cale? Non sei se Kinshasa non. Non, unha desas, da capital de Kenia, perdón, pero a neurona. Xente conectada desde Nairobi, eso, sí. Nairobi, exacto, Nairobi, coño, la de la casa de papel, hombre, la mata. Sí. E eu en Jalejo, tío, actuei, vou facer unha pequena lista de sitios. En Rotterdam, en Heidelberg, en Berlín, en Tubinga, en París, en Londres, en Lisboa, en Buenos Aires, en Montevideo, e podo seguir por uns cuantos sitios máis, non? Marsella, sí. En Jalejo, en Londres varias veces, ademais en Jalejo, e así, en Jalejo e con geada. Entonces, bueno, cada un ten o seu público, sabes? Ata Bertín Osborne ten o seu público. Sí, e mira, nos si te digo, nos podemos ver no Facebook as principais cidades que nos aportan seguidores. E sí, está en Vigo, está en Coruña, pero temos Madrid, Barcelona, Londres, claro. Buenos Aires, Barcelona, claro. Temos, por exemplo, no que é o mundo de Portugal, Brasil, os países lusófonos, temos máis de 10.000 seguidores, e é xente que se interesa polo teu, ou seja, todo o que din de que non vas a chegar a ninguén é completamente mentira, pero ao final é unha excusa para... É unha excusa. É ridículo. Por esa regla de tes di, pero pa que faz nada en castellano? Si co inglés chegas a xente. Proba co mandarín. O mandarín flipas da xente que te vai a seguir. Sí. Xa, pero en Islandia son 200.000 e moi orgullosos de aprender o islandés na escola. E nin de coña llevas a dicir que non aprenda, que só sois 200.000, joder, aí. Mira, lo mismo del orto, non sabes? Por el orto. Correcto, totalmente de acordo. Nada, para ir avanzando, quería facerche unha pregunta que tamén lle fixemos a Touriñán hai un par de semanas, e é sobre o humor. Se ti pensas que temos un humor moi noso, que en liñas xerais é difícil de entendelo fora de aquí, ou que realmente hai cousas que, bueno, que son universais e outras que non e que son propias. Non sei como ves ti. Eu o que dixen e sigo dicindo é que cando o asunto está ben non pasa nada, ningún problema. Todo o mundo entendía as coñas dos esquimós en Doctor en Alaska. Si o pensas, Mareas Vivas é unha traslación de Doctor en Alaska a Costa da Morte, solo que en vez de un médico é un xuiz. Para nada, o humor é completamente universal. Ten matices, ten pequenas diferencias e cousas e tal, pero o humor bo, da igual que sea Lelitier, Monty Python, ¿no? Mr. Bean, ou Ricky Gervais, ou Berto Romero, ou Buenafuente, ou Kiko Cadaval, ou Touriñán, o bo non ten ningún problema. Claro, nos a veces traballamos con matices. Eu escoitei algunha vez algún cómico portugués, a Germán José ou algún outro, e teño moitos problemas para seguilos porque van a toda mecha, porque falan en argot e porque falan de cousas que non sei que son, de xente que non sei quen é, igual que se non lle falamos de Ana Quiro non saben quen. Claro. Ese referente non o teñen. O humor viaxa mal.
viaxa con dificultades. Cando actuei en Río, en Niterói, en realidade, fixen de teloneiro de Uxía, e non se me ocorreu máis que contar unha anécdota real de unha noite indo un coche polo sertón que atopamos a un negro en bicicleta, e eu ali utilicei a expresión preto, porque é a expresión que utilizas en Portugal. Claro. Eu descoñecía que preto no Brasil é altamente racista. Racista. Non o sabía. E eu utilicei a expresión e notei como o público se quedaba conxelado. Non me deron o máis mínimo sorriso a partir de aí. Fracasei con estrépito. O humor viaxa mal, viaxa con dificultade. Non así, obviamente, a plástica ou audiovisual que viaxa ben con subtítulos, non? Pero non é complicado de trasladar. Sí, totalmente de acordo. E, de feito, bueno, si falamos en concreto... Estaba ben que discreparas algunha vez, Borja. No, eu polo de agora... Pois eu neso non estou de acordo. Eu polo de agora estou de acordo. Aparte, é complicado discrepar porque lle estás metendo a zapatilla a todo que se che pon por diante. Están aquí no chat aplaudindo todo o que comentas. Serei máis prudente, entón, a partir de agora, menos aplausos que non salga despois isto en Twitter, en el orto de Twitter. Nada, tranquilo, que nós temos moitos seguidores, pero creo que todo o mundo está de acordo contigo e que non estea, pois, é lexítimo non estalo, non? Entón, obviamente. Que vou sobre eso, sobre o humor máis propio de aquí, por exemplo, o teu monólogo sobre os kibis, eu penso que sería complicado entendelo fora de aquí, non? Que, por certo, arrasou en internet porque hubo un momento, eu lembro-me que hubo un momento que todo o mundo falaba del. O sea, todo o mundo. Eu creo que non hai xente neste país que non o viu, non? Xa, pois, sin embargo, se fixo en Barcelona e funcionou estupendamente, xa ves, diante de 1496 cataláns e 4 galegos que estaban ali. E sabían que contaba a verdade. E funcionou como un reloxo, como un cañonazo ali en Barcelona, sin ningún problema. Non, eles non teñen a referencia desas mulleres que nos temos, que temos esa imaxe das burateiras, das mulleres que van a seca, e temos ese referente moi vivo, non? Pero bueno, non pasa nada, ninguén tiña o referente da India por seguir co símil de Doctor en Alaska, pero aquela India tiña unha coña bárbara, tío, sabes? Era tan do país, non? Entonces, aí a cuestión é que entendan do que falo, explicar o que hai ya. Belén Esteban coñecen, non la leyeron quizá, pero la conocen. E entonces funcionaba perfectamente. No, é un monólogo, sabes o que non podo, por exemplo, trasladar, porque ese sí que non o entenden, o das cantijas tradicionais que creei para DJ, para aquele espectáculo. Claro, como lle explicas fora que nós temos unha cantija que di teño un amor en Rianxo e outro en Vila García e te dille, poi cala a boca que soe bijamia, mamalón. Ou estarás en Grindr, ou en Tinder, ou en Plinder, ou en Trinder, non? Pero, claro, eso non poden porque esas son cousas tan referenciais, tan nosas, esas cantijas de sabes, xa me dixo o teu pai que te saque a bailar e no medio do baile que te deixe quedar, fillo de puta. Deixa de tirar, rapaza. Por que haces que deixar no medio do baile? Mona. Non, para nós son referenciais, pero fora de nós... Claro. A Rianxeira, pois é o que se canta no campo do Celta cando gañamos por goleada. Sí. No, é que comentan aquí que é boísimo, sí, a verdad que eu non sei se ese monólogo foi dos teus o que máis sona colleu. Ti que tes máis coñecemento, non sei se pensas que é do que máis referencias tes ou non. Dependeu de Mancio Ortega, espallouse moitísimo, non? Sí. O de a que se teño que modificalo, non sei cara onde. Pero bueno, estou neso, porque os meus monólogos están sempre en permanente estado de revisión. Eu repito máis que os allos, porque tampouco é tan fácil sacar material novo e menos agora con este campo de espiñas. E tamén supoño que eu, desde que me reformei e son formal, pásame como a Sabina. Non me salen cancións, non? Pero bueno, como Sabina ten moito repertorio e eu tamén, pois imos tirando de repertorio para tal.
En fin, non, o de Galizara foi un pelotazo. Non sei se en Cataluña se apreciou en su justa medida. Xa. E sobre todo, bueno, co tema dos monólogos, ti como te preparas un monólogo? Porque claro, canto hai de preparación, canto de improvisación, porque claro, ao final, eso é en riguroso directo e podes esquecer algo, tes a presión de a xente, se non está a pasalo ben, o sea... Pero ti sabes a cantidad de veces que yo pregunto ao público onde estaba? Xa. Porque me perdo. O meu home, a Dani, que é meu técnico, cantidad de veces dixo, Dani, onde estaba? E escoito, en Londres. Digo, é verdade, estaba en Londres. Non hai problema. O asunto é stand-up significa exactamente tira pa diante. Tira pa diante. Non podes parar. Como exemplo, é como se te deslizas por unha pista de neve con esquís, non hai freno. Búscate la vida. Malo será. Tira pa diante como poidas, non hai outra solución. Eu teño no disco duro, cada vez menos duro, pero aí está, todo o meu repertorio, non? E cada noite o barallo como me apetece, por onde me apetece, fajo jazz, por entendernos a expresión, pero quen fai jazz ten que dominar moi ben a partitura, para rompela, para cambiala, para adaptala, para xojala, non? Para xojala. A clave é xojar, non hai outra. A clave da nosa profesión é xojar, e sempre o digo, nós somos os únicos que falamos de interpretar. Os franceses din jouer, os ingleses din play, os chinos din pero non sei o significado dos chinos, o resto sí. E hai que xojar, tens que sair ao escenario a xojar, e a xente coñece en boa parte dos teus monólogos, moitas veces quere oílos, como quere oír pois todo se transforma, se vai ver a Drexler, pois que botes o todo se transforma, amigo, que é a que nos gusta máis. Bueno, hai que aceptar este tipo de cousas e a partir de aí tamén saben que, bueno, hai noites que estás máis fino, outras máis espeso, bueno, é o risco de non ser, digamos, un exacto e milimétrico no texto, non? Sí. E bueno, xa avanzando un poquinho máis, quero facerche unha pregunta que é obligatoria, porque ademais houve xente que nos enviou mensaxes dicindo pregúntalle por Fariña. Entón, bueno, este é un dos teus éxitos máis recentes, non? É unha serie da que falamos tamén con Touriñán, así que che vou a preguntar exactamente o mismo que a él. E é, por unha parte, como viviches todo este boom de Fariña? E pola outra, si pensas que a serie en galego e subtitulada tería triunfado incluso máis. Pois mira, a primeira, se eu agora estou aquí nun hotel así de diseño moi elegante e de 4 estrellas ao lado da estación de Atocha, é por Fariña, non hai ningunha outra razón. Fariña foi tremenda. Aquí en Madrid, de verdad, alucina. Sí, nin sei en cantas rodaxes teñen vido actores, compañeiros, compañeras, os que admiro, a felicitarnos, a decir, buah, sabes? Fariña foi importantísima. Si este ano non parei de rodar, que houve que parar de actuar, porque, bueno, porque ya sabes que la gente pode ir en metro, pero los teatros metro y medio de distancia, esta cosa que a mí que me la expliquen, porque yo no la acabo de entender, ¿verdad? Y, o sea, no sé, no lo entiendo y al carajo, ¿sabes? No lo entiendo. Sí. Entonces, gracias a Fariña pude manterme todo este ano rodando y tal. Y creo que te hizo unha pegada. Que si en galego subtitulada tería tido o mesmo éxito, non o sei. Non o sei, eu falei, non, dixen yo a Sedes, de Carlos, non é unha pena que os capos non falen entre eles en galego, acastrapado, sería o e dixemos aí, Carlos, pero isto vais a vender para toda Sudamérica e a xente por desgracia non lle gustan as letritas e aí tapou a boca, claro. Pois sí, a mellor sí, mira o sabor das margaridas, por isto foi moi ben en galego e tal, non? Pero non sei, se a mellor a serie en galego subtitulada tería sido aceptada en España, tería sido estreada en España e, por tanto, tería sido posible a súa proxección. A mí me hubiérame encantado.
sabes? claro. E teño a consciencia moi tranquila porque o farei con Sedes, co querido Sedes, co director, fillo do meu querido Sito, Sedes. E Carlos foi así de honesto. Dixeme, mira, porque isto vais a ver en Murcia, en Córdoba, Argentina e tal, e máis en Montevideo. Entonces, ten que ser así. Bueno, unha pena. Así como foi. Sí. A parte sería interesante, non? Que fose o máis original posible no sentido de, pois, falando en galego, pero que os colombianos pudieran falar en castelán Claro. e que, non, quero dicir, sería incluso máis realista, creo eu. É que eu estou esperando, vanme queimar por isto, pero os popes, pero eu estou esperando unha serie na galega na que se fale indistintamente en galego, en castelán, en galego acastrapado, con geadas, en geada, como a vida mesma. É que eu non me lembro que serie era, verdad, a TVG, que a min a verdad, é que non me lembro se era Matalobos, non o sei, pero estaba en galego e tal, non, moi ben, pero cando aparecían eso, ou os colombianos ou tal, e falaban en galego igualmente, claro, sí que é certo que perdía un pouco, non? É que non ten sentido. Claro. É que non ten sentido, sabes? Xa sei que a televisión de Galicia debe existir para o que existe. Claro. Quero decir, para proteger o idioma, para que melloremos o idioma, para que aprendamos que se di gromo e non brote, non? Eu, humildemente, pido disculpas porque moitas veces o meu galego é escaso ou pobre. Gostaría de que fose máis rico, non? Gostaría de ter o galego de Carnaval ou de Celso Fernández San Martín, ese galego maravilloso de Celsiño, non? Que cando miras aprendes, non? Pero non é o caso. Bueno, Touriño é licenciado. Sí. Pero eu non pasei de couco. Entón, a ver, a galega ten esa misión, pero eu creo que non convirtamos esa misión nun problema para que nos creamos según que cousas, non? Igual que non censuran a eses espectadores que salen diciendo, bueno, pues yo el atropello no lo vi, pero vi la sangre que salía del coche. ¿Sabes? Bueno, eso sale así, porque así é a xente no país, e infelizmente, xalá, moita máis xente falase galego, os problemas que tienen na galega para ser un programa infantil é que hai moi poucos nenos que falen en galego, pouquísimos. Desgraciadamente. Entón, bueno, eu creo que en todo caso é algo que terá que suceder. Igual que terá que suceder un programa de humor que poña a parir a Feijóo e a Ana Pontón e que na galega non hai juegos, sabes? A facer algo así. Non se pode, eso é delito, eso é pecado. Que sobre iso preguntamos outro día a Touri se ti pensas que é que xusto sacaches agora, non te iba a preguntar, pero bueno, xa aproveito porque me deixaches a huevo, e é se ti pensas que un programa estilo Polonia podería haber aquí, ou se crees que pode ser un modelo a seguir. Home, eu faría outra cousa. Polonia está moi ben, pero bueno, hai medios, hai pasta, hai grandes actores. Sería un modelo a seguir, claro, como outros moitos, non? Pero non é posible. Nos medios galegos non é posible. Quer dizer, si a galega está controlada e la voz de Galicia máis. É que non lle fai falta facer nada, teñeno todo. É deles, o seu portico. Sí. Mira, correxíanme aquí que a colombiana de Matalobos falaba en castellano. É verdad, sí, estaba eu equivocado, entón era noutra. E sí, o que comentas sería interesante ter un programa así, pero sí que é certo que a día de hoxe, bueno, xa dende hai anos é imposible. Os compañeros que intentan facer humor na televisión tolean. Xa. Tolean, porque isto con cuidado, de que hablamos del tiempo. Sí, e que xusto, aparte nos comentaban aquí antes unha persoa que dicía que el ten confirmado por traballadores e traballadoras da TVG que ainda siguen tendo problemas co tema da geada do seseo que comentaras antes, comentando por aquí. Pasoulle unha rapasa de informativos, unha rapasa de Malpica, unha rapasa encantadora, ademais. É claro que, tío, pero se o problema fose a geada, amigo.
Xa. Oxalá o problema fose ese. Ou só ese, sí. Ese sería un problema moi menor, non? Moi Sí. menor comparado con outros moito máis graves. Home, de feito, sexen eu, que me disculpen os compañeros e compañeras da Jaleja, non apoio ese asunto, como procuro andando un pouco prexubilado de pancartas e de apoiar causas. Porque xa apoiei tantas que creo que xa, para que máis, non sei, vou vello. Xa. Pero aí están cos venres negros, levan non sei canto tempo, e xa ves o caso que lle fan, e o que lles molesta, e o que lles preocupa, e os votos que perden, o sea que le resbala, se la refanfinfla, digamos. Sí, pero por desgracia, ao final aquí, falando claro, hai un control dos principais medios de comunicación do país total. Entón, eu o teño comentado aquí, e o meu compañeiro Banxo tamén, noutros directos, que sin querer mitificar o que era TVG nos anos 90, pero en cuanto a contido, é que vamos a pique completamente, é unha pasada. Pero porque os 90 tamén eran máis libres en xeral. Quero dicir, en xeral. Había, claro, imagínate la bola de cristal hoy, la tumban, neno. Las mensaxes, non? De Tierno diciendo el que se esté puesto, que no esté puesto, que se ponga. Tierno Galván. Dos 80, dos 90. Hoxe en día, bueno, saldría la de Vox, e fíjate tú, allí en Núñez de Balboa. Pero, en xeral, vivimos tempos moito máis complexos, moito máis complicados. Talibania cada vez é un país máis amplio e con máis habitantes. E non solamente... Tamén hai Talibania a esquerdas, tamén hai Talibania en moitos outros sectores que asusta. Sí, e de feito eso o que te comentaba antes, claro, a xente aquí en Galiza a principal información que ten o seu servizo, ao final, está toda controlada. O dixeches ti antes, xa, coa Voz de Galicia, coa TVG, entón, claro, é moi complicado. De Galicia, calquera, ningún xornal. E o dixo con respeito aos que ali traballan, pero ningún xornal sobreviviría se non é pola Diputación de Pontevedra, a Diputación de Lugo, a Diputación de Ourense. Polas subvencións. Ningún. Terían que pechar todos. E aínda así viven con enormes dificultades, non? Sí. Pero bueno, o sea, eu esa Voz de Galicia e dices que xa. Sí, é terrorífico, a verdade. Antes, para... Sí, completamente. Ademais é que non... Quer dicir, nin disimulan, xa, que a min é o que máis me molesta, que non disimulan. E bueno, pero bueno. Eu quería preguntarche sobre o tema de Fariña, xa, para rematar iso, e é que eu polo que teño entendido, o Viña non gustou moito de como se lle representaba, non? E eu creo que incluso escoitar que mesmo chegastes a falar en persoa disto con el. Sí, a min preocuparíame moito que ao Viña lle gustase Fariña, e en concreto como se lle miraba en Fariña. E sí, cheguei a falar con el, foi unha conversa bastante desagradable. Sí, pero bueno, supoño que ao final é o que hai, quer dicir, tío teu era un papel, non era un papel que tiñes. Sí, mira, claro. Non sei se te das conta que eu son actor, que fajo un guión e ademais como me manda un director, o sea, se non che gusta, podes optar pola sacarina, polo melo, polo sucre, esas tres posibilidades. Le dije lo del orto al final, non? E obviamente non lle gustou nada, claro, pero teríame preocupado, si viña ese gran vendedor de camisetas por las ferias del país. Por cierto, fascinante o vídeo que estivo por aí purulando, la camiseta que tiene mucho group e mucho cool, ¿no? Bueno, di quen é o personaxe, quero dicir, non hai que explícalo máis. Sí, totalmente de acordo. Bueno, xa para ir entrando na parte final, aproveitar para decirlle a xente que vaya deixando as preguntas, e bueno, eu quería preguntarche
dúas cousas antes de entrar nas preguntas ao público. A primeira é que ti, bueno, xa falaches antes do tema do Xabarín. Eu tamén vivín nos 90 o Xabarín, por idade coincidiume de pleno, e, bueno, non sei se tes seguido que se aprobou unha iniciativa para crear unha canle Xabarín, pero adaptados de buxos e hoxe, porque eu sí que non o sabía, que somos o único territorio con lingua propia que non tiña unha canle de buxos, neste caso en galego. E bueno, que opinas desto e sobre o que foi o fenómeno do Xabarín? Pareceme moi ben, claro, que se cree iso, ¿no? Por aí teríamos que intentar avanzar, ¿no? Chegando aos peques, ¿no? A partir de aí crear ese público. O Xabarín pareceume maravilloso, máis cadrou que o meu fillo Lois, que debe ser do teu tempo. Lois naceu no 88 e cadrou... Eu no 87. No 87. Pois pareces máis vello que el. Claro, o Xabarín a punta pala, quero dicir, as merendas de Lois, ali estábamos, non? O que fixo Suso Iglesias foi simplemente extraordinario, non? Extraordinario, o de Suso. Conseguiu que, oye, que los niños del centro de Coruña dijesen tartaruga. Que eso foi a hostia. Dice, mamá, quiero una tartaruga. ¿Sabes? Las cosas. Joder, los de los maristas. Bueno, non sei se é o mejor ejemplo, pero o de Suso foi increíble, foi brutal, e eu creo que crear esa canle infantil é urxente. Sí, eu teño, claro, aprobouse por unanimidade e preocúpame porque cando suceden esas cousas ao final quedan no caixón e o que me preocupa, como tantas outras cousas que se aprobaron que ao final dinche que sí, pero logo leválo adiante veremos, a ver, veremos. Home, non creo, se está aprobado farase e agora a pasta esta europea que de onde ven todo o Cristo político que estamos tendo agora mesmo entre a España pola pasta europea. Todos queren Sí. Eses cartos. Sí. E vamos a ver, vouche ler unha pregunta antes de nada que nos deixa Sara Murados, que di que superproducción galega montarías se non houvese problemas de orzamento ou de censura. Se tes algunha idea en mente? Non. Nada, non. Resposta rápida. Sí. Mira, ocórreseme que sería maravilloso crear unha serie sobre Prisciliano e a súa época. É unha figura que me fascina. A figura de Prisciliano que, segundo a miña opinión, quen está enterrado no sitio do apóstolo, é dicir, o Xacobeo, veñen todos a ver a Prisciliano, a un bispo de Braga, que era galego, e que foi decapitado en Tréveris, eu estive ali, en Tria, actuei, por predicar a pobreza, era un tipo peligroso. Sí. Bueno, de feito, eu, cando fai 15, o 19 de maio, tivemos aquí o historiador Anselmo López Carreira para falar un pouco sobre todo o tema do reino medieval de Galicia e tal, e precisamente falábamos diso, non? Que se bota en falta produccións a respecto do que é a historia de Galicia. Tú dabas aí un tema... Claro, imagínate como faz os irmandiños, canto vale invadir o castelo de Moeche, carísimo, intentouse facer unha de época en Hospital Real, pero non había nin enfermiños pobres no patio daquele hospital. O audiovisual é caro, e facer unha produción potente é caro. Non, entonces, bueno, farémolas, confío que sí, pero bueno, ainda nos levará un tempo. Sí, no, e é unha mágoa porque aparte nese sentido aí temos moitísima riqueza que se podería aproveitar, riqueza a nivel histórico para, bueno, e que en día eso di tamén, falábamos aí pouco sobre relacionadas con mitoloxía, que están aí os vascos que sacaron varias películas, creo que era Aquelarre unha delas e Rementari sobre, bueno, alrededor do que é a mitoloxía vasca, non? E nós aquí temos moitísimo para tirar, pero claro, entendo que os custes son moi altos, claro. Eso é guita, claro. Sí.
bueno, pero eu quería preguntarche un tema, e é que non sei en que conversa foi que mantiveches ti, pero tenches escoitado opinións moi positivas a respecto da figura de Carballo Calero e, bueno, e do achegamento ao mundo da lusofonía, non? Sí, Entón, vanme contanos... matar porque eu ainda non me atrevo a escribir, digamos, coa grafía portuguesa, porque costume bastante aprender a outra e non teño moito medo a meter a pata. Algún día terei que facelo. Pero, sí, eu creo que Carballo Calero tiña toda a razón e que o galego sobrevivirá na medida que nos acheguemos ao portugués e teña esa utilidade non tan obvia que aprendes o idioma do país veciño, que tamén é o teu, e de feito mal que lle pese aos portugueses, porque claro, iso para eles é duro, pensar que porque tornas en España para eles é duro. Cando Xía máis eu fóramos a ver o Museo da Lingua Portuguesa en Río, que ardeu, por certo, era un museo moi bonito. Nos fixemos constar a nosa protesta de que non aparecese o galego, dixémoslle, mira, todo eso, sin os galegos, non o había. E eles nos miraban así. E dixemos, investigadeo, xa veredes onde se fixeron os primeiros poemas medievais e todo isto, e logo falamos. Pero, bueno, eu creo que por aí está claramente a supervivencia nosa como idioma, ou senón acabaremos sendo un gaélico, unha cousa que apenas se fala, que non, que vas a Irlanda e o gaélico apenas, sabes, fala nunha zona moi pequena, maravillosa, pero a xente maior, teño unha amiga que é profesora de gaélico ali na escoliña, que sí, Finuola, chamase, vive en Galway, bueno, cerca de Galway. Levoume un día a unha clase de gaélico con pequechos e pequechas, todos loiriños e pecosos, bueno, tamén había negriños, porque Irlanda xa tamén é moi multicultural e era delicioso oílos cantar en gaélico, non? Pero logo non lle ven utilidade práctica. En cambio, o galego ten clarísima esta da vía lusófona, ¿no? Que finalmente nace de nós. Somos a fonte. E ademais, eu, bueno, non controlo moito, pero creo que o gaélico xa retrocedeu moitísimo xa lá no século XIX, pero nós ainda temos, quero dicir, un idioma vivo que ao final estamos vivindo un pouco, bueno, a decadencia, entón... Non sei que me preguntaba por isto aí nada, eu dixía, me depende con quen te compares, claro. Se te comparas cos cataláns, dixo, joder, non nos queda mili, non? Pero os asturianos mírannos con moita envexa. E desde Irlanda, din, carallo, xa nos gustaría que o gaélico tivese o poderío que ten o galego, e non che conto do bretón, ou do occitano, ou, en fin, de tantas outras linguas que van esmorecendo no mundo, por a presión absoluta do inglés que tan mal levan os franceses, e do castelán tamén, porque tamén é un idioma moi poderoso. Entón, bueno, eu creo, claro, como queires ver, un medio cheo, un medio baleiro, non? Ti decides como queres ver o vaso. Sí. O sea que ti opinas igual que co mundo reintegracionista que o futuro do galego pasa en parte pola lusofonía. Sí. Eu tamén o creo. Por lo menos unha parte pasa aí. E ademais que logo que comentas ti, non, que moitas veces, o sea, a situación do galego é a que hai, pero ainda temos moita potencialidade a ese respecto, hai moita xente que fala galego, está vivo, entón eu creo que temos que aproveitar esa base para seguir, para mudar a tendencia, non? Porque, bueno, non estamos, é o que diste, imagínate como está o astur-leonés, como está o aragonés, o sea, non sei se é un consuelo. Non é o mal de moitos, non é o consuelo, pero daste conta como as linguas poderosas van asoballando as pequechas. Tamén o comentaba aí atrás que o Manecas Costa, do que falaba antes, ele era da etnia manjaco,
En Guinea-Bissau, polo que ele me explicaba, que eu deso non teño nin idea, había dúas grandes etnias, os Manchaco e os Mandinga, que eran os da serie aquel, os Mandinga, que foron de esclavos casi todos cara a Brasil, ali eran vendidos no Pelourinho en Bahía e así. Bueno, o manchaco de Manecas desapareceu como idioma. Xa non hai falantes de manchaco, non os hai. Sí. Porque o portugués e o crioulo asoballou ao manchaco. Pero sempre queda así unha esperanza. Os netos dos manchaco falantes viven en Marsella e rapean en manchaco. Sí. Pues sí, algo similar a cando aquí durante o franquismo se conservaba a produción cultural na emigración, no exilio, non? Aquí tivemos os séculos escuros. Séculos. Sí. Totalmente de acordo. Sí. Séculos. Sí, séculos e que continuaron máis do que teóricamente marcan como séculos escuros, non? Pero bueno. Mira, hai unha pregunta de Alba Chantada que pregunta que cando volverás facer unha xira ou algo similar, porque ela tiña pilladas entradas, pero logo, claro, viu a COVID e pasou. Pois claro, e tivemos que devolver 11.000 entradas que costou unos dor de corazón. Alba, gracias por telas mercado e pola paciencia e demais. Non o sei, oxalá no verán poidamos estar facendo unha xira, pero non lo están poñendo moi difícil. Este sistema de metro e medio de separación a min parece un insulto á cultura, un insulto. Quero dicir, eu veño no tren e ao meu lado hai a gen, sabes? O sea, a mascarilla e demais. O sea, eu corri durante 2 meses aquí en Madrid en teatro e 75% de capacidade. O sea, como nos piden que actuemos con metro e medio de separación? A min cando vía que o auditorio de Galicia, que ten 1.000 localidades, admitía 60 espectadores, eu dicía, pois pechade. Ter 60 butacas nun sitio de 1.000, pechade. Coño, sabes? Porque me envenena, entendes? E en cambio vas a calquera fábrica e xente está currando pejada. Pero nós como non somos industria, nin temos empregados, nin nada, pois se pecha, e xa está, é fácil, pechamos. Vale, claro, estupendo. As conserveiras poden seguir abertas e que sigan, que teño amigas traballando aí, pero 200 mulleres pejadas, traballando. Pero nun teatro non podes meter 200 persoas pejadas que se contagian e entran e salen juntas, que as da conserveira non entran e salen xuntas á fábrica. A mí que me expliquen isto porque non entendo. Sí, totalmente de acordo. Ademais que, bueno, claro, eu entendo que a túa valoración, obviamente, de como se tratou a todo o mundo da cultura durante a pandemia é moi negativa, non? Polo que estás comentando. É que se en Madrid chega a haber un goberno de dereitas, a cultura está nas trincheiras, Cona. É que aquí, ademais, en Galiza, no último ano, acceso ao mundo cultural tivemos pouco ou nulo. E ademais que ou ningún, sí. Eu incluso víamos noutras comunidades que seguían facendo actividades, pero aquí non houve nada, tendo unha incidencia incluso moitísimo máis baixa. E logo, sobre todo, que hai un tema que o humor, ou eu así o vexo e así o comentamos tamén a Touri, é que co ano que levamos é unha ferramenta fundamental a nivel psicolóxico para a xente, non? E se nos privou de todo iso. De todo. Foi facilísimo pechar a cultura. Nos botaron así unha repañota de aí van 1.000 euros para ti e 1.000 euros para ti. Xa, claro, sí, pero sabes, eu, discúlpame, que estou moi indignado por isto, sabes? Non me parece de recibo. Non, sinto moito. Se pechan a cultura porque a xente está moi pejada, que pechen outros lugares de traballo onde a xente está pechada e pejada. Din aquí que tranquis que temos liberdade para ir de cañas, que está... E maioría absoluta. E maioría absoluta, efectivamente. Sí.
Mira, hai outra pregunta que non sei se aquí na Bosque pon, Carlos, xa que de momento non poderemos vervos en directo, podería de repetir o de actuacións por streaming? Ou, bueno, non sei se tedes pensado repetir eso ou xa non. Non, é moi difícil. O humor no streaming pediromo, pero é que é moi difícil. O humor Claro, quere xa. calor, xente, risa. Pódese facer, pero non ten chiste. E o que fixemos con Somos Criminais era porque era unha obra que xa estaba ensaiada e que funcionaba Claro, moi ben e que era moi rítmica, pero non ten sentido. Ni siquiera fixemos apenas negocio, pouco a pouco lle sacamos aquelo, claro, sabes? Non. Hai cousas que teñen que ser en directo e con xente. Un claro. poquito máis Sí, sí, pegadas sí. que 1,5 metros de distancia, sabes? Que non pasa nada. Pero ten que ser en directo e con xente. Eu, se non son capaz. A min pedíame que fixera directos destes de Lorto. E eu, sí, por que teño que regalar o meu traballo? O Claro. fontaneiro regala o seu traballo. Sí, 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 sí. Pois xa está, que o fontaneiro non arregla grifos por Instagram. Entendes? Vai, Claro, arregla e cobracho. claro. E non, eu creo que se regalou demasiado, perdón. Creo que se regalou ao carallo, sabes? Ala. E non, o sea, non pode ser, non. A min é que así non me gusta. Actuar para unha cámara xa actuo de actor, de cómico, quero Claro. o público diante e sentilo e sentir a risa e a risa se retroalimenta, no? No traballo noso, o 50% do traballo falo ti e outro 50% fai no público. É así. Claro. Oye, Sí, non sí, te sí, quero total. meter presa, pero se me fai un pouquichiño tarde, neno. Sí, no, entramos xa no, na parte final, o sea, non queda simplemente preguntarche dúas cousas. Primeiro, bueno, si, que proxectos tes agora a curto prazo para o verán aquí en Galicia e logo xa entramos no cuestionario final. Vale, se todo vai ben, unha pequena xira por diferentes lugares de Galicia con Don Viñán, con algún outros compañeros e compañeras da comedia. Si é posible, porque xa xe dixo que non o poñen realmente moi difícil. Claro. O de Fariña entendo que o teatro ten que esperar ainda, non? Eu non estou nesa función. Vale. Vale, bueno, non moito máis. A xente foi deixando preguntas, pero se non estaríamos aquí toda a noite. Entón vamos a entrar xa no cuestionario final, que son 5 preguntas que lle facemos a todas as convidadas. E a primeira pregunta é que recomendes un libro. Pois mira, non sei se é o último ou o penúltimo de Reixa, Michigan, acaso Michigan, na que conta o seu accidente e as consecuencias. Impresionoume moito. Vale, unha película. Aladín, pareceme preciosa. Vale, un lugar para visitar, o que queiras. Menos a Illa de Arousa, o que queirades. Eu sempre son moi feliz e fico moi impresionado sempre no Couré. Moi bo sitio, sen dúbida. Un creador ou creadora de contido en galego? Cadaval. E nada, e xa para rematar, que é para ti o orgullo galego? Escoitar falar a miña avoa. Escoitar as bravas do país. Sentirlle dicir cousas como Cristian Jessica, como a Fogedes Matos. Eu creo que orgullo son elas. Te digo moi en serio. Pois sí, e isto sempre lle decimos a todo o mundo que cada persoa dades unha resposta completamente diferente sobre o que é para vos o orgullo galego. E bo, ao final cada persoa ten unha visión, claro, unha visión diferente, iso eu creo que é bo. E bueno, e con isto nada máis. Comentarlle a xente que non marche porque vamos a seguir 10 minutos máis e a ti, Carlos, nada, agradecerte moitísimo que nos teñes dedicado este tempo
Eso, darte as gracias porque para nós é un orgullo que esteas aquí, que esteas un domingo a noite e máis tendo que traballar estes días, non? Entón, nada. A suerte aí en Preacher, ou como se chame o sitio este. En Twitch. Eso, Twitch. Entón, nada, deixámoste marchar xa que tarde e eso, moitísima... Vai xo agradecer, porque está aí dicíndome que acaba, non? Nada, mándalle un saúdo para él tamén e nada, vale. Eso, moitísimas grazas e vamos falando. Ok. Veña, chao, graciñas.